Cambiando de tema, aínda que tamén na área de Facenda, o Consello avaliou hoxe as iniciativas que está a poñer en marcha Galicia ao abeiro dos fondos de transición xusta. Como saben, o Goberno central creou este plan para reactivar a economía das zonas afectadas pola descarbonización e a transición verde. Galicia ten asignados 111 millóns de euros para desenvolver proxectos na provincia da Coruña, especialmente nas comarcas afectadas polo peche das centrais térmicas de Meirama e As Pontes. Pois ben, o informe avaliado hoxe no Consello revela que Galicia é a comunidade con máis recursos mobilizados deste Fondo de Transición Xusta. Están publicadas a día de hoxe dúas convocatorias por máis de 12 millóns de euros para proxectos de descarbonización e renovación de empresas industriais nas zonas afectadas por 7 millóns de euros e para a creación de centros digitais, 5,6 millóns de euros, para avanzar na modernización do tecido empresariais. Ademais, seguimos promovendo novas iniciativas para seguir dinamizando a economía nestas zonas e imos a convocar, como moito no primeiro trimestre do ano 2025, de 3 novas axudas. Axudas para proxectos de xeración de gases renovables ou enerxías mariñas, achegas combinadas con apoio financiero para impulsar proxectos empresariais e a terceira, unha iniciativa para mellorar a inserción laboral dos traballadores afectados polo peche das dúas centrais térmicas. Rematamos con outro asunto, tamén de Facenda, que é o balance que facemos periódicamente do grado de execución por parte da Xunta dos fondos europeos. Dende o ano 2021, Galicia ten asignados 1.545 millóns de euros dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, que, como saben, e xa dixemos, supón menos do que nos correspondería polo PIB per cápita. Aínda así, deses 1.545 millóns de euros asignados, do momento temos recibidos 1.453, é dicir, 2 anos despois do inicio do reparto, aínda non temos todos os cartos que nos corresponden a Galicia. Faltan por chegar casi un 6%, que veñen sendo 92 millóns de euros. Malia ese retraso na entrega dos fondos, a Xunta está sendo áxil para xestionar os fondos que xa temos aquí. Tal e como amosa o informe hoxe avaliado polo Consello, a Xunta xa adxudicou 1.027 millóns de euros dos MRR, case o 90% do importe está publicado en convocatorias e licitacións. Ademais, segundo os datos do propio Goberno central, neste caso, Galicia é a comunidade con maior taxa de resolución dos fondos MRR, un 78,7%, é dicir, 20 puntos por encima da media estatal. Na práctica, iso tradúcese que a Xunta está dando apoios, gracias a estes fondos, a 53.000 persoas e 5.000 empresas ou entidades locais. É dicir, unha vez máis, demóstrase que Galicia cumpre e que está a facer os deberes en ser áxil na tramitación dos fondos europeos. Por iso queremos volver a solicitar a mesma premura por parte do Goberno central, preocupándonos especialmente os fondos destinados á industria que se xestionan a través dos PERTE. Dos máis de 41.000 millóns de euros que ten o Estado gardados para sí en todos os PERTES, únicamente se publicaron convocatorias por 20.500 millóns de euros, é dicir, prácticamente o 50%. Eso está adxudicada unha terceira parte do total, 12.136 millóns de euros.